el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Pero es que hizo un guardia mayor, estaba ya en la carretera, y dijo, no, este está más abajo. Y fui ya más abajo y vi una pistola negra, y dijo, oye, aquí está. Y ya depositaron aquí mucho, pero abajo ya no depositaron nada. Ya apareció la pistola ahí abajo, pero ahí en el bruzado que está ahí abajo. É a historia da Galicia que non queremos. É a historia de unha pistola que se atopaba hoxe moi pretiño da estrada logo de un suceso que, entre outras cousas, levou a unha persona ata o hospital. Saúdos e moi boas noites. A detención de unha persona de nacionalidade rumana, un ferido da estrada que está neste momento no Hospital Clínico en Santiago, ali foi trasladado por Protección Civil, e unha búsqueda da Garda Civil. Ao final atoparon a pistola que se pretendía atopar, ademais de comisarlle tamén a esa persona finalmente detida e posta a disposición judicial un alicio presuntamente de hachís ou de algún tipo de sustancia para a drogadicción. Un suceso que lles contamos, como sempre, en primicia informativa. Esta mesma tarde achegámonos ata o lugar dos feitos. Ali, precisamente, a persona que topou a pistola falaba para a Estrada Televisión. Ao noso lado está Amadeo Duarte, que foi precisamente un dos veciños que axudou, e ademais profundamente, a Garda Civil nas pescudas que fixeron para localizar a pistola da persona que foi detida, e ao mesmo tempo tamén para, creo que incluso tuvo que deixarlle a desbrozadora. A desbrozadora, sí, para desbrozar todo, e estaban desbrozando aquí arriba, pero es que hizo un guardia mayor, estaba ya en la carretera, y dijo, no, este está más abajo. Y fui ya más abajo y vi una pistola negra, y dijo, oye, aquí está. Y ya desbrozaron aquí mucho, pero abajo ya no desbrozaron nada. Ya apareció la pistola ahí abajo, pero ahí en el brozado que está ahí abajo. Póñese aquí máis ao meu lado para mirar a cámara, para que todo o mundo nos pueda ver. Me cuidaron un poco el brazo de la desbrozadora y me dijo el muchacho, dijo, no importa, vas allá a Protección Civil, que te dan un brazo nuevo y ya está. Cuesta 30 o 40 euros, tampoco no es tanta cosa, ¿no? Pero, bueno, yo colaboré. E como foi o proceso? Usted veu antes o tema, porque houve unha agresión a unha persona, ese rapaz que parece ser que agredeu a outra persona. No, yo no vi nada, yo estaba durmiendo en el carro, en el coche. Sí. Y la señora me dijo, coño, ¿qué tal la Guardia Civil? Coño, pues yo no robé nada. Y cuando me despierto veo un poco de carros aquí de Guardia de Policía y vaina, y salí también aquí y vi justamente malando también ya para dentro de la camioneta. Y entonces pidieron un fociño para... no, ya tengo una desbrozadora ahí y tal. Y después de la desbrozadora y pusieron a buscar y vaina y apareceu a pistola aí abaixo. ¿Sí? Cuando el mayor, el guardia mayor que era de Sillera, me dijo, no, yo creo que botona por aquí abaixo. Entonces me dijeron, mirar, coño, aquí está una pistola negra. He dicho, coño, efectivamente, no toques, no toques nada porque no puedes tocar. Evidentemente, porque si no además se podrían as huellas y todo esto. Joder, sí, por supuesto. Y bueno, entonces se juntaron todos ahí, allá sacaron unas fotografías y vaina y bueno, ahí llegó la vaina. Cambiamos de asunto para chegarnos agora a outra nova, concretamente chega dende o mundo do arte, e que un estradense, Ramiro Cimadevila, está arestora nunha exposición, concretamente en Quiroga, está poñendo en marcha unha exposición cos seus cuadros. Ata a súa casa, ata o seu taller aquí na Estrada, achegámonos esta mesma tarde para coñecer máis detalles. A pintura forma parte das nosas vidas. Quen na súa casa non ten un cuadro, sexa cal sexa, ou simplemente quen algunha vez non se atreveu a coller os pincéis para facer algún tipo de malabarismo cos lienzos, a veces incluso nos papéis. En todo caso, hoxe estamos na casa de un pintor que pouco a pouco está se abrindo paso nun mundo moi difícil como é o da pintura, pero xa máis que recoñecido, neste caso con unha exposición, por eso estamos aquí hoxe, unha exposición que está neste momento expoñéndose en Quiroga, nada máis nada menos. O Caurel como referencia. Ramiro Cimadevila, antes de nada, moitas gracias por recibirnos no teu taller. Moitas gracias a vos por vir. Boas tardes. Boas tardes. Contanos un poquinho que estás facendo exactamente ahora mesmo no Caurel.
Bueno, no Courel estou expoñendo ali no Museo Etnográfico de Quiroga unha serie de cadros da zona de aldeas, da paisaxe o Courel, porque eu como neste tema de cadros levo traballando pois como uns 4 ou 5 anos. Expuxenos en Santiago, expuxen algo na Estrada, expuxen en Lugo tamén do Courel, e entón agora dixen, por que non levar o Courel ao corazón do Courel? E ali estou expoñendo. Unha exposición que vai estar aberta durante todo o mes de agosto. Sí, do 1 hasta o día 30 de agosto. Se alguna persona da Estrada, ou que nos este vendo por internet en calquer punto do mundo, pois se chega por ali, pois pode velo. Pero ademais, ben o distí, hai moi pouco que estás no mundo da pintura, un mundo moi difícil. Bueno, no mundo da pintura, moi pouco que me estou mostrando ao público. Si, eu desde rapaz me gustou sempre dibuixar, pintar. Empecé a pintar de moi novo, logo deixeino. Logo, bueno, como todos saben, hai que montar unha familia e necesitase, pois, don diñeiro, non? E isto, pois, quedou un pouco en segundo orden. Na miña profesión, que tamén está dedicada á decoración, pois, sempre pintei murais. Sempre que podía, murais e tal, sempre estuve en algo relacionado. Ahora, no momento de expoñer, pois fai 4 anos para aquí que dixen, bueno, hai que empezar a collerlo un pouquinho máis en serio e salir ao público. Estás prácticamente dedicado xa só a eso. Bueno, quería, pero de momento non son capaz de lograrlo. Falta un pouquinho, podo decir que estou 50%. Ademais, bueno, polo que teño entendido, os teus cadros empezan a ter xa un valor importante no mercado, non? Bueno, valor relativo. Que fique, xa se pode empezar vendendo algún a casi vivir da pintura. Sí, home, se pudera vender, pois, un cadro mensual ou eso, pois, perfectamente podría vivir da pintura. Hombre, trataríase dun sueldo, pois, de un obrero normal, de construcción ou de outro tipo de oficio. Ahora teño que preguntar, máis menos, cal é o valor, xa sei que os cadros varían moitísimo, pero cal é o valor medio de cada pintureta? Hombre, eu non sei, máis ou menos andan desde os 600 hasta os 3.000 euros. Dicíamos que non é fácil, entre outras cousas, porque cada cadro é unha historia distinta e hai que valoralo en función precisamente deso. E cal é un poquinho a tua forma de pintar? Eres moi detallista, moi naturista? Son detallista porque, claro, de momento estou no estilo realista, que é o que me gusta. Non sei, no futuro, cando a edad avance, como tratarei, non? Entón, ao ser realista, pois, incluso me considero un pouco documentalista. Gústame poñer, pois, a cousa como é, nas aldeas, por exemplo, as casas como son, máis ou menos. Hombre, cambia un pouquinho a corde, se ti vas a ver a aldea esa, pois diste, hombre, pois un pouquinho máis de cor, ou un pouquinho, eso é a cuestión xa da técnica do pintor. Do pintor, que pintas? Con que óleo todo? Sí, sobre todo óleo. Fago bastante pastel tamén, pero, bueno, empleo pastel máis ben en facer bocetos e retratos. Despois casi todo en óleo. E douseche algunha vez a situación esta de que alguna persona, pois non sei, que aparecese un cadro a súa casa ou algunha propiedade nun cadro teu que che comentase alguna cousa desta? Que me comentara, como dices? Pois eso, de que sacácholo igual, ou parece unha foto, eu que sei, ou que se pode decir, que non o sei. Sí, se dá casualidade. Hombre, podeche contar, por exemplo, como foi a presentación ali en Quiroga, unha presentación moi bonita, ademais. A veces pensas, vou chegar alá, vou a ter pouca xente, vai ser unha cousa un pouco, pero foi estupendamente. Por que? Como iban, sobre todo, aldeas de 2 concellos, que é o concello de Folgoso e o concello de Quiroga, que son os que collen o Courel. Entonces, pois, bueno, veu xente de varias aldeas, sobre todo viven no pueblo agora, pero teñen as casas nas aldeas, non? Entonces empezo, hombre, mira, a Seara, mira a miña casa, mira a miña, mira a outra. Eu no momento dixen, bueno, vai salir un de lado medio que vai dicir, esa miña casa non é así, pintáxenme diferente. No, pero moi ben, e ao final me dixeron, hombre, moitas gracias por acordarse da nosa terra, e, bueno, Eso é moi bonito. Sí, eso para min, e me deron ali un aplauso, pero, bueno, eso para min foi estupendo, o mellor. Outra pregunta, bueno, falando precisamente de eso, en que vas ao sitio e faz fotografía despois reproducela? Sí, eu fago moita fotografía. Hombre, collo anotacións, e, por exemplo, se é un cadro cerca, por exemplo, un dos últimos que pintei, que foi a Torre de Guimarães, que, bueno, que sabedes que foi donado ao museo, pois, bueno, fixeno ali gran parte porque queda cerca, pero claro, estar pintando no Courel pode estar un día ou 2, pero non vas botar lá toda a semana. Entón,
moita fotografía e algúns anotacións onde quero eu pois incidir un pouquinho máis ou decir, bueno, este árbore que me estorba a casa fora automáticamente, pero sobre todo fotografía, claro. Bueno, pois unha última cousa antes de que nos limites, se é posible, a ver un poquinho o teu cuartel xeral, ainda que hoxe estará un pouco desmontado por aquilo de que hai moitos cadros que están no Caurel. Unha última cousa que che quería eu simplemente preguntar é, bueno, pois o tempo que dedicas a pintura, é dicir, canto tempo a día estás pintando? Normalmente suelo chegar ás 6 e media, 7, normalmente. E, bueno, podes dicir, por exemplo, onte eran as 2 da mañá. Sábados, no inverno e domingos tamén. No verán procuro non meterme moito aquí porque me reclaman de outros lados, non? A familia sabes que hai que tamén paseala un pouquiño. E, sí, eu creo que unha media de unhas 3-4 horas diarias. Pois moitísimas gracias por atendernos. Agora facemos unha visita ao taller, por suposto que se queren ver esa exposición, ainda estará durante todo este mes no Caurel, pero despois seguramente teremos outras ocasións de velas, estes cadros e outros moitos máis cerca ou en outros puntos máis cerca da estrada. Digo, para aquelas personas que son da estrada, os que son de fora, pues teñen toda a ocasión de acercarse donde queiran, entre outras cosas, repito, porque afortunadamente esta televisión xa se ve en todo o mundo, e por lo tanto é unha, pues mira, unha última cousa. Tes pensado facer en todo o mundo, por eso me veo a cabeza, algunha fora de Galicia ou fora de España? Bueno, pensado, sí, e con moitas gañas. De feito, xa me propuxeron, pero bueno, dixen eu, de momento, eu penso que os meus cadros igual poden viaxar, pero eu igual non estou ainda moi preparado para chegar alá. Propuxeron ir a París. Son bueno, unhas amistades que teñen ali, uns colegas que teñen unhas galerías e dixen, bueno, pois a ver se dentro de un par de anos estamos preparados. París ben vale un cadro, unha misa. Sí, é unha maravilla de cidade, unha maravilla. Pois en París seguramente estará antes deses 2 anos que está dicindo Ramiro, ainda que moveu a cabeza como dicindo, bueno, pero en todo caso, ainda que sexa dentro de 2 anos, me merece a pena tamén París. Moitas gracias por recibirnos unha vez máis e moita sorte. Non sei se se di así ou como se di no mundo da pintura, se se fai como no teatro, pero gustame dicir moita sorte na túa trayectoria como pintor, Ramiro. Moitas gracias a vos. Gracias. As nosas músicas, o Festival de Couso está a piques de arrancar. Falábamos precisamente con dos organizadores. Era onte, hoxe extractamos algún dos momentos. 14, non nada, estamos aí cos últimos flecos, cos últimos detalles que sempre quedan ata o último día para xa nos ven aí. Bueno, máis ou menos temes, bueno, vou vos presentar, porque hai que presentar aos invitados, o que pasa que como xa estábamos falando antes, pois eu xa dei por sentido, non? Está con os Alejandro Reices, Manolo Reices, que son os dous membros, sino que parte da organización. Cantos sodes en total? Mais menos, non vamos a falar. Eso é un tema, un pouco na asociación, un pouco na directiva, entre moitas aspas, non somos poucos, sempre, 5 ou 6, pero sempre para o día da festa, a verdad, temos moita sorte, sempre hai xente que nos axuda, que dá todo pola festa, porque nos gusta, a moita xente que lle interesa. Entón, pues bueno, somos o mellor o día da festa, 30, 20 e pico, sí. Na organización diaria menos. Xa, é dicir, bueno, a hora da festa non é porque pola festa, porque precisamente vais a traballar, non? Claro, claro, que eu bueno, es que non venga ningún grupo incluso, pero nos valemos a pena. Pasámoslo ben. Bueno, entonces temos a eso en marcha, está prácticamente a volta da esquina. Contádenos cales son as novedades máis importantes deste ano. Bueno, antes de nada, o carteliño, a ver se podemos poñémoslo aquí a la cámara. Creo que quedou bastante ben, a verdade. Estamos moi contentos co deseño. Que non diseñou? Un rapaz de Lugo que xa leva 4 anos así con el, estamos moi contentos e andan transportes bastante ben con nós, entón, pois... A máis cando vi así, Alex, fai non pola cara casi, non? No, a ver... Bueno, vale, deixémoslo aí. Deixémoslo aí. Non entremos en profundidades que non merece a pena. Non merece a pena. Bueno, pois un rapaz de Lugo, sabemos o nombre, acordaste? Sí, Jorge. Bueno, pois Jorge, se nos estás vendo en Lugo, porque ali vésenos, ainda que parece mentira, pero en internet, vésenos en todo o mundo, pois noraboa, porque a min gustame moito. Bueno, e contádeme máis cousas disto, entonces, a ver. Pois máis cousas. Podemos falar dos grupos. Claro. Camisola, tamén estamos por... Camisola... Sí, me bota peito para diante. As camisolas tamén están diseñadas seguindo a pauta do cartel, claro. Efectivamente. Evidentemente. As nosas músicas 2008,
bueno, pues... Nesta xa fai un par de anos, debe ser de... No. 2 ou 3 anos, por 3 anos. E esta actual. Actual. Entón estamos comparando diseños, bueno, a mí gustan as dúas. Sí, esta ten un tema así máis rollo céltico, non? Que mellor non é exactamente o que levamos nós, pero se que non encanta neste cartel, a verdade. A mí dos últimos tamén que fixo este... Sí. E nada, novidades, a verdade que este ano máis ben poucas, porque A máis grande que non está Carlos Blanco. Non está Carlos Blanco, sí, eso estive aí este último momento, porque de verdade hai que dar tamén moitas gracias, porque é un incondicional. A parte viva a festa, e este ano non poido porque tiña outro pregón, Mira Nova, Mira García, non poido vir. E despois, a verdade, este ano novedades hai menos, porque debido a chuvia do ano pasado, que fixo que tivéramos que cancelalo, pois decidimos repetir as actuacións que nos parecen moi interesantes. Vosotros somos a Santa Clara non somos moito deso. Non entrades na dinámica. Non. Bueno. A ver, esta non habrá que poñarles, porque... Esperemos que non chova. Levamos pues todo o mes sin chover, nos vai chover este día precisamente, ¿no? En todo caso, Santa Clara poñemos os ovos, non hai ningún problema. Entón, temos a ver, Serán de Moráderiz, Pazos de Borbón. sí, Serán de Moráderiz, Pazos de Borbén. Eso, por ver. Uns señores que fan un pouco o que fan na súa vila, non? Que é facer xuntarse con unhas gaitas, unhas pandeiretas e un cacho de chouriza e facer unha festa polas tardes baixo palabras da música da festa e veñen representar un pouquiño do que fan ali, non? Un pouco estarán durante toda a festa, farán, bailarán, cantarán. Bueno, vale a pena ver. O chourizo es poñer ellos vos, sí, claro. A outra Serra de aí, que é un pouco non quero dicir o plato forte, porque a verdade creo que este ano calquera do grupo vale moito, pero van gravar o disco en directo con artistas con artistas invitados, virá a creme da música folk galega. Que non o quere dicir. Sí, desde moita xente. Pois, unha das estrelas locais, Pablo Bernardes de Liño do Cuco. A ver, bueno, hai unha sorpresa por imais, a ver, de Xermán, tamén de Couso, de Pandeiromos. A ver aquí hai para verlo. Hai que ir a verlo. Ademais, a miña obligación é sacarlo, pero non llevamos a destripar todo o festival, porque ademais, que conste que a veces anunciando vai máis xente, é dicir, hai que ir para verlo, pero un momentiño que está este, e aí xa moitos seguidores que van. Por exemplo, eu a Pablo Bernardes seguro que xa vou ver. Por eso. O sea que xa é unha desas rapaces que me gusta como toca. Se aparte ahora Catanfoña ten un nivel bastante bo. Ademais hai que darlle para arriba sempre aos nosos, que é importante. Mais Vai de Baile, que é o grupo de baile, podemos ir todos, Bueno, sí, bailar. Pero o grupo é Vai de Baile. Vai de Baile, que é o grupo que toca en Luar, en Televisión de Galicia, que acompaña o concurso do mesmo nombre, precisamente Vai de Baile. E bueno, estarán... Que é un grupo xa propio nombre di moi de festa. Creo que nesta edición vai ser un festival de moita festa, de moito baile e de non vir con teconciños nin cousas desas, que hai que bailar. Para mos, xa o final de festa creo que xa é espectacular, que tanto Banda Potenkin como Festicultores, que son a festa en estado puro. Sí. A Banda Potenkin, que ganaron o Apolo Hit no 2006, co Calín Energía, un temazo de baile verbenero. Además están subindo para arriba. Están subindo moito, están tocando en todos os sitios. A mí a verdade que me encantan, son dos meus grupos preferidos agora mesmo. E os Festicultores, que xa pouco hai que dicir deles, son, bueno, eso, verbena, balcánico, galega, en estado puro, e música e caña para diante. Son moi bons e de moita festa. Empezará a que hora? Sobre as 10:30, 11 máis ben, sí. Sabedes que vou a ser moi correcto, non vou preguntar a que vai terminar. Non, iso é mellor que non preguntes. É mellor que non pensemos nós tampouco. Sabe que cando se entra nunca non se sale. Zona de acampada? Sí, zona de acampada e buses, o sea que non hai motivo para coller o coche, que sabes como está, un pouco por os accidentes, polas multas, por todo. No, pero sobre todo, se colledes o coche, se collen o coche, colledes e collen, vamos a usar os dos términos, para ir e para volver, porque non é cuestión de deixarlo ali. Pois sempre beber con responsabilidade, e non pasa nada, absolutamente nada. Pero se non, o sea, seguro que ademais a Florida, que ahora está bastante máis cara, non? Na zona de acampada, que tamén está bárbaro toda a noite, xa te voltas ali, é bárbaro. Hasta outro día, hasta outro día. Claro. Aparte, hai que decirlo, un pouco a continuación, o 15, é a festa da parroquia propia, é un grupo tamén da Coruña, chama Xis, unha mezcla que son un pouco forte, sempre digo, entre
entre o rock dos 50 e a París de Noia, unha cousa así extraña, de verdad moi guai. É que non vale a pena quedar a dormir ali. E o 16 o trío Celtia, tamén. Que el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre. A previsión de tempo para mañá fala de ceos parcialmente anubados aumentando a moi anubados con probabilidade de precipitacións febles, sobre todo no que a costa. No interior, intervalos de nubes altas aumentando a nuboso con posibilidade de algunha precipitación feble, pero máis pola tarde que pola mañá. As temperaturas mínimas sin cambios ou en lixeiro ascenso e as máximas en lixeiro descenso. No sorteo da 11 de onte, luns día 4 de agosto, o número premiado foi o 43.618. O reintegro, o 4 e o 8. En canto a Bonoloto, no sorteo tamén de onte, luns 4 de agosto, a combinación gañadora foi a formada por os números 10, 29, 31, 39, 42 e 47. Complementario o 14, reintegro o número 2. E punto e final por hoxe, o tempo de información. Mañá será outro día, mañá volveremos a contarlle a actualidade, como sempre aquí en Estrada Televisión. Saúdos, que descansen, moi boas noites.